A primeira parella en recitar esta tarde está formada por Ana Isabel Prol e Adrián Márquez Prol. Esta é unha actuación especial. O poema non é da autoría de dos intérpretes. Adrián gozou moito lendo da poesía e facíalle moita ilusión participar nesta mostra. A composición é o ensaio para ele de Queco Fresco, que vai participar a continuación, e que Adrián fixo propio. Titúlase Silencios. O próximo 2 de abril celébrase o Día Internacional do Autismo, coas súas siglas TEA, Trastorno do Espectro Autista. Autismo España elixeu este ano o símbolo do infinito para visualizar, visibilizar e representar as infinitas posibilidades que estes nenos e nenas e máis tarde adultos con unhas determinadas características especiais poidan alcanzar logros de maneira tangible. Grazas ao traballo de distintos profesionais ao longo dos anos e de xeito multidisciplinar, logopedas, terapeutas ocupacionais, fisioterapeutas, psicólogos, psiquiatras, traballadores sociais, monitores, médicos, etc., e que na nosa cidade ten como referente a atención temperá no Hospital Provincial, así como distintas entidades públicas e privadas como a Fundación Menela e Bata específicas do autismo. Grazas a isto, é posible que Adrián, diagnosticado de TEA, poida hoxe compartir con todos nós este poema a dúas voces que fala do autismo. Salir do meu refuxio, voar ao teu encontro, o eco dos meus silencios que che falo cos meus ollos. Decirche o que penso, sen dicir unha palabra, falarche co corazón chegando a tua alma, porque todo o que sento está na miña tatuada. E ti o sabes, ainda que cho diga de maneira extraña. Teño recordos arrinconados para encher os vacíos, cando noto as ausencias que me deixan sen alas, pero sigo voando no meu mundo, alimentando os meus sonhos entre pictogramas. E aí sempre vos atopo, como se fora un reflexo que me dá pouco para poder soñar desperto. Todo o que gardo dentro nesa distancia que nos xunta. Quero que florezca libre, coa sangue que nos une e que sexamos felices, cada un no seu camiño, aínda que estemos longe.